Gracias, señor presidente. Señora Prado, seguramente na oposición cometeremos moitos erros, seguro que sí. Con todo e con eso, por lo menos facemos o labor que temos que facer, que facer propostas políticas. Que non saibamos, vostede non fixo ninguna proposta política. Semella que o goberno do Partido Popular está a facer de maravilla o seu traballo, ou semella que vostede vai levar unha carreira fulgurante cara a esa ambición que vostede, como le dixe un día, nomeando a María Dolores de Cospedal, vai a convertir seguramente que no seu mellor éxito profesional. Efectivamente, chamanlle a ben pagada. Pois efectivamente, señora Prado, vostede vai a converterse nese laudo, nese grande agasallo que lle fai ao goberno da Xunta, na ben pagada, eso sí, galega. Vostede fala do fondo de crecemento, e a verdade é que nos alegramos de que fale do fondo de crecemento, porque quedou definitivamente nun titular de prensa. Calquera que estude a memoria destes orzamentos verá que tan só estamos diante de unha reubicación de partidas que van a quedar absolutamente en nada. Fondo de crecemento, titular propagandístico para o día de investidura do señor Feijóo. Nada máis. En segundo lugar, falaba vostede de que estes orzamentos son políticas reactivadoras da economía. Xa nos gustaría, señora Prado, e que xustamente eso é o que non están a facer. A min deume clase, o señor Puy. Deume clase, o señor Puy. Falábamos das políticas anticíclicas, do keynesianismo, deso que hoxe, mesmo unha persoa que milita no anticapitalismo e que ten distancia ideolóxica con Keynes, sabe que perfectamente o que non hai que facer en tempos de crise e o que non hai que facer en tempos de crise é levar adiante un orzamento contracíclico, regresivo e que azota as clases populares deste país. Mesmo un orzamento que, ademais de contracíclico e regresivo, señora Paula Prado, é a de uns gobernantes derrotados políticamente, gozarán de 41 deputados e deputadas, pero un gobernante, cando coloca na súa memoria que as cifras do paro se van a colocar por enriba do 21% e que está morto, ou cando menos, debe de dimitir, porque a prioridade deste país, señora Paula Prado, é efectivamente crear emprego. A única prioridade. Estamos nunha sangría indecente de postos de traballo. Por eso, o gallá, este orzamento, fora reactivador da economía, porque mesmo nós estábamos dispostos a discutilo. O problema é que non é reactivador da economía. Supón a morte definitiva para as xentes populares deste país. E falaba vostede, efectivamente, de que defendíamos as políticas diante da pancarta ou detrás. Supoño que como eses dirigentes do seu Partido Popular, o presidente da CEGAM, que onte coreaban e paseaban nas ruas de Ferrol, señora Paula Prado, mentíndolle á xente. Igual que todos e todas nós. Vostedes, cando queren, van detrás dunha faixa con as sotanas, pululando e peleando para defender as súas ideas. Pero cando somos os homes e mulleres da esquerda, parece que estamos cometendo non un pecado venial, senón un pecado mortal, señora Prado. A rúa non é súa, señora Prado, é das xentes deste país, das xentes populares deste país. E vamos a seguir loitando na rúa para que vostedes deixen de estafar a xente deste país como onte fixeron nas rúas de Ferrol. E efectivamente, o gasto social, señora Paula Prado, redúcese nun 44% nestes orzamentos tan só en dúas áreas bastante sensibles, en ensino e en educación. E isto non é un recorte casual, señora Prado, é un recorte antisocial, pero sobre todo ideolóxico, porque son as cartas que les quedan por repartir e por facer negocio. Primeiro, a educación, obviamente, para evangelizar no seu credo nunha materia que vostedes, os homens e mulleres da dereita, saben ben que é moi importante e queren reservar para os da súa clase, para que os que somos fillos de traballadores e traballadoras non podamos ir nin siquiera a universidade. Claro que é certo que estaban relatando os compañeros e compañeras do PSOE e que hai moitísimas persoas que hoxe se quedan sin bolsas justamente por esas políticas que vostedes levan adiante. E todo está meditado para que os da baixo e as da baixo non podamos ir á universidade pública, como por exemplo me teria acontecido a min se hoxe tivera que desenvolver a miña carreira na universidade. Pero non solamente eso, que a grande tarta que resta por facer negocio con ela é a sanidade. Por eso tampouco é casual que vostedes introduzan a tesoura
justamente nesas materias tan sensibles. E vou rematando, definitivamente. E mire, señora Prado, xa lle dixen unha ocasión neste hemiciclo que son os máis reaccionarios do Partido Popular. O señor Rajoy está negociando o déficit coa Unión Europea ata acabar cun 6%. Pero vostedes, aí sí que, dende logo, de xeito inaudito, vostedes non só militan no 0,7%, sino que fan do 0,7% a súa bandeira. Unha indecencia para os homes e mulleres de abaixo deste país. Vostede tamén critica que parece que somos caóticos na oposición porque nos votamos a nós mesmos. Pois sí, señora Prado, nos parece unha decencia nestes intres sumar forzas cara a agresión que o Partido Popular está levando contra as xentes neste país. E ainda que só seña para visualizar que vamos a por vostedes no ideolóxico, obviamente vamos a seguir votando todas e cada unha das emendas que presentan os compañeros e compañeras do Bloque e todas as emendas que presentan os compañeras e compañeros do PSDG-PSOE. Seguramente vostedes teñen moito medo a que a esquerda se sume, pero desde logo nos vamos a seguir a traballar para conseguir derrotarlo no que onde fixemos en Ferrol, nas rúas, eso que a vostede tanto lle preocupa. Gracias, señoría.